Aceites Abril patrocina este programa. Benvidos a Tanto Gusto, estamos na tasca típica Os Carrisos, en Padrón. E antes de nada vou saudar a Carmela. Carmela, tanto gusto. Tanto gusto. Vou así xa, a matar. Que fas ca carne? Pois comémola nos. Claro, hai que explicar. Para que te vou engañar. Claro, hai que explicar isto, non? Aquí na tasca típica Os Carrisos, que aparte de ser un lugar recomendadísimo para calquera galego, é un sitio onde ven moita xente de fora. Sí. Entón, verán e inverno Temos caldo. hai caldo. O caldo, como se pode apreciar, é un caldo cheiño de verduras e de sustancia. Cheiño de verduras e de sustancia. Pero o caldo, ao final, para que teña sustancia, ten que levar certas cousas. Por exemplo, que leva este caldo? Pois este caldo leva polo, leva carne de ternera e carne de porco salada. E carne de porco salada. Aparte, o seu trociño de unto Claro, e touciño. É que ese é o segredo, se non leva Ese é o puntiño que lle dá o caldo. o puntiño do O caldo galego. Non lle botas chourizo? Tamén leva Tamén lle chourizo, botas? sí. Vale, porque non se ve, que ás veces cando ten Sí, a chourizo veces queda... sí, pero non se lleve, pero bueno, porque todo eso despois... Claro, todo eso retírase, Retírase. porque eles non fan cocidos. Non, nos facémoslo, o sea, nos, por decirlo, vendemos o caldo. Venden o caldo, xusto, Porque, por bueno, eso para que che salga un caldo rico, ten que levar algo, ten que levar carne. non podes escatimar ya. Claro, e senón, Non ten... si coces patatas, fabas, en este caso que é repolo, que aquí facémoslo sempre de repolo. Sempre fas de repolo. Sí, porque grelos, por exemplo, tamén son de temporada, non nos hai todo o ano. A min gusta máis o de repolo, É máis fácil, digamos, pensas máis na xente, nos estranxeiros, na xente da fora. Ai, o meu primeiro caldo do ano. A xente da fora non conoce o grelo. Que rico. E que aí está toda a carne. Na auga está toda a carne. Que rico. De verdad, isto é que non podo entender como alguén non lle pode gustar o caldo. Canto sabor. Porque para que teña sabor ten que levar... Ten que levar as tres chicha. carnes, Ten que levar chicha, porque sabe senón... nada. Se ti coces as patatas, as fabas e o repolo... Non, sabe como a un caldo de verduras. Entón, toda esa carne despois come de la vos. Sí. As croquetas. No, bueno, algunhas veces, pero bueno, se me sobra así moita, non te vou engañar. Fain as miña sogra ou miña nai, que as fan bastante millón. Fan as croquetas, claro. Elas fan as croquetas. E entón, hoxe en día, como hai estes maravillosos congeladores, fanse moitas, esas se van guardando, e é maravilloso porque sacas e frites. Hoxe, aquí na tasca típica Os Carrisos, en Padrón, Carmela quiso traer como un menú individual. Sí. O que podería pedir unha persoa. Un exemplo dos moitos, pero estamos nunha tasca típica, nunha tasca típica galega, e dúas cousas típicas da nosa terra podería ser isto. Un caldo de primeiro e despois a min acabasme de retrotraer a infancia, porque non había cousa que máis me gustara que si íbamos comer fora, pedir un pincho moruno. Parecíame daquela, claro, estou falando de hai máis de 30 anos ou 30 anos, parecíame como super exótico, non? Unha carne que viñera... Sí, unha brocheta realmente. Claro, unha brocheta, pero daquela non había, nos anos 80 non había ese concepto brocheta, o máis que había eran os pinchos morunos. Pincho moruno. Pincho moruno. O pincho moruno de que se fai? Pincho moruno é de carne de porco, evidentemente. Sí. De xamón. De xamón, eso é xamón. Xa podes ver, vamos a quitar os trozos. Son trozos grandes. Ajá. Son os señores trozos. Trozos grandes. Estos son xamón cortado, digamos, en tacos. Taquiños. E a sal polla despois. No, vai un pouquiño salado. Bueno, esta sal que ves ahora por aí por encima é de botarlle as patatas. Ah, as patacas, claro, vale. A carne, cando se adoba, botaselle sal. Se bota sal. Porque ti agora, se fas o pincho moruno, por fora sí, por dentro claro, non vai a coller sal. Non colle nada de sabor. Falo ti o adobo. Sí, o adobo faise aquí. Seguimos aí RQR con facer os adobos, Sí, prácticamente parecido ao da zorza. Fai os adobos das zorzas, fai os adobos fai as patacas.
18 antes de comenzar. Unha das cousas que máis me gustan é que Carmela, porque ás veces vas a algúns sitios, así en xeral, non estou pensando en ningún en concreto, e pides, pois, un pincho moruno, ou zorza, ou raxo, e de repente ven a carne, como se prepara en cada lugar, e as patacas, é unha cativez, hai 4 patacas, casi tens que pelexar por elas. Ou conxeladas, por exemplo. Ou conxeladas, bueno, eso xa a miña cabeza xa non o concibe. Pero bueno, sí, ou conxeladas. Pero aquí non se escatiman as patacas. As patacas, como dicía Carmela, son patacas da casa. Son patacas peladas aquí, son patacas cortadas aquí. E cal é a mellor proba? Pois mirade, que esta é así, esta é así, esta é así, e vai pa miña boca. Cada unha é do seu pai e do súa nai, bueno, do corte que se lle vai dando. Este pode ser un dos menús que máis vos piden? Bueno, un deles, isto, por exemplo, sería para unha persona, para unha persona, pero creo que é completo, quero dicir, tomas un bo caldo e despois un pincho, comes. Eu son unha persona, considero, bueno, ti ves que sempre probo todo, e moitas veces acabamos de gravar, eu sigo comendo. E máis, un día dous o caso que Miguel, non? Non, como se chama? O meu marido, Luis. Luis, perdón, non Miguel, Luis. Perdón, dous o caso de que Luis, acabamos o programa e de repente me dixo, tens que probar unha empanada de mazá que é deliciosa. E acabamos o programa, trouxo o cacho de empanada de mazá e papei, non? Porque estaba boísimo. O que quero dicir con eso é que isto, para min, é unha boa comida, Penso que con isto comes. Comes moi ben. Un caldo de primeiro e de segundo, un pincho moruno con adobo feito aquí, ca carne preparada aquí, e coas súas patacas. É difícil, porque, a ver, no fondo é fácil manter un espírito de tasca típica, pero tamén é difícil, non? Seguir mantendo esas tradicións, os adobos facelos aquí, no caldo pois non baixar a calidade, bueno, manter unha serie de premisas. Sí, pero penso, bueno, creo que xo dixemos algunha vez, este local leva 45 ou 46 anos aberto. Eu supoño que eso tamén será un premio que a clientela che dá. Claro. Porque se ti a xente lle presentas as cousas, por moi boa pinta que teñan, se despois a hora de comelas non che gustan ou ves que lle están dando, por decirlo de alguna forma, gato por lebre, non volves. Se nos mantemos, a pesar da crisis que temos e de todo, pois será porque tratamos de darlle á xente, por menos sempre o que decimos. Claro. Eu non che vou dicir que che vou a dar un pincho moruno e despois che dou 2 trozos de carne e 2 patacas. Sí, ou que, como dicía Carmela, moitas veces os pinchos morunos, mirade o tamaño do cacho, que moitas veces os pinchos morunos deste cacho fanse 2. Efectivamente. Claro, de un fanse 2. Aquí normalmente tratas de aconsellar tamén á xente, porque claro, a xente está acostumbrada pois por aí adiante en pedir unha ración e traerche. Por iso moitas veces a xente aquí confunde. Venche preguntando por tapas, non sempre lle explicamos, non, aquí non son tapas. Son racións. Eu xa pasei o caldo, pero ao meu lado para seguir comendo caldo mentres que falo con Carmela. Somos o noso peor enemigo. Non sei se en xeral en toda España, pero en Galicia moitas veces, nos restaurantes típicos, somos o noso peor enemigo, porque o que hai que facer é coidar o que servimos, coidar a calidade do que servimos, e deixar a xente con ganas de que volvan. Ti decías o do repolo, supoño que a aposta polo repolo tamén é moito, porque moitos turistas si recoñecen o sabor do repolo. Sin embargo, os alemáns, por exemplo. O grelo xe máis, digamos, da nosa zona, máis gallego. E ti non lle explicas aos turistas que se lle botan un poquinho de pan aquí no caldo, a cousa sabe mellor? Non fai falta explicar, non fai falta explicar. Danse conta, porque te fijas, moitas veces estás observando as mesas, o que están comendo e tal, e daste conta que a xente si o fai, non son gallegos, son alemáns, pero comen como nós. Pero aprenden perfectamente, rapidamente. O caldo é un dos platos típicos, parece que estou, por exemplo, na casa de miña avoa que acaba de sacar da pota unha cunca de caldo. O barro tamén axuda. Mantén a calor. Parece mentira, pero sí que axuda a que teña, bueno, pois outro
outro toque especial. Se isto sirves nun plato non tería a mesma gracia. Non sei, o mellor é simplemente visual. Simplemente... Eu recordo na miña casa, cando se tomaba o caldo, non o cocido, cando comías o cocido. Sí, e non. tal. Acordome que despois tiñas o caldo, eu acordo que miña nai tiña o caldo, pois o mellor unha semana. Íbalo comendo todos os días. En vez de comer a sopa que comes agora, comías o caldo. E comíalo nunha taza. Nunha taza, moito máis. Incluso recordo meu abuelo. Botaba viño tinto ao caldo. Viño tinto? Sí, viño tinto ao caldo. E como facía Que eso? non sei se era porque estaba bo, porque me gustaba o viño tinto. Pero sí É o sempre unha botaba. excusa perfecta. Pero que facía? Botaballe un chorriño de Un chorro de viño viño tinto? tinto ao caldo. Que Que a curioso. excusa de enfrialo. Que se enfrialo con agua. Claro, que o aguaba, mellor viño tinto. botarlle viño tinto. Tasca típica aos Carrisos non é simplemente un nome, é pois unha declaración de intencións. Todo o que hai aquí é típico galego, todo o que hai aquí ven das nosas prazas, dos nosos mares, das nosas hortas, dos matadoiros, todo o que chega aquí é produto daqui. O polvo é polvo da ría, e moito produto é produto dependendo da tempada. Sí, claro. Os pementos, por exemplo, que é unha das... Digamos que é o... Xunto co pulpo, Claro, o éxito. o éxito, o que máis se demanda aquí nos Carrisos, pero bueno, eso hai que ter en conta que de maio a outubro xa máis ou Xa menos. iban acabando. Claro. Eu recomendaríalle a calquera, cos ollos pechados, que se queren comer comida típica galega, que viñeran aquí a Os Carrisos, porque é comer comida galega de calidade. Pasoume hoxe un detalle, por exemplo. Estaba iba para casa en Compostela e viña un grupo de turistas e preguntáronme onde podían comer pulpo. Claro, ao final é unha responsabilidade, porque que os mandas? O fácil, o sitio onde están acostumbrados a tratar a turistas, o mellor non é o mellor recordo. Pois depende, que é Claro, complicado. non os podía mandar a Padrón, porque estábamos na praza de Cervantes e lles quedaba Era un pouco lonxe. un pouquiño a desmán, se non os mandaría aquí a tasca típica aos Carrisos. O exemplo de hoxe era un caldo delicioso, eu penso que a miña cara non engaña, nótaseme moito, un caldo delicioso que isto neste momento é auga e verduras, pero que auga? Aí nesa auga hai polo, hai tenreira, hai porco salgado, hai chourizo, hai pataca, hai fabas, hai un cocido do que despois se retiran as carnes e acaban quedando o caldo. E despois tamén tiñamos un pincho moruno, un señor pincho moruno de carne, que isto tamén estou pensando, si pensamos nesa carne como se fora un filete, aínda era un señor filete. Pois podía ser tranquilamente 300 gramos. 300 gramos de carne. E como isto, 1000 exemplos na súa carta. Mexillóns, ibéricos, polvo, algo de peixe tamén ás veces, como salmón, lubina, empanada de millo, tortilla, todo o típico da nosa terra, aquí nos Carrisos, en Padrón. Tasca típica, os Carrisos, apunten. Carmela, tanto gusto. Tanto gusto.